Esta estrategia sindical foi a que levou a CIGA a convocar moitas manifestacións nestes últimos anos. Foi a que nos levou a convocar dúas folgas xerais no noso país. E foi a que nos levou a convocar esta marcha galega polo emprego que estamos a rematar hoxe aquí en Compostela. Esta estrategia sindical, esta valoración política e ideolóxica tamén, a que nos leva no día de hoxe a anunciarvos que a CIGA vai a promover unha grande movilización social para finais do mes de outubro, unha movilización aberta a toda a sociedade, unha movilización aberta a aquelas organizacións sociais e políticas que comparten con nós estes objetivos. Unha movilización que nós pretendemos que teña resposta tamén e nos acompañe noutras nacións do Estado. Unha movilización que nós faremos todo o posible para que acabe nunha nova folga xeral en Galiza e en todo o Estado español. Queremos agradecer tamén á organización por facer que nos sentisemos a gusto en todo momento e que non nos faltara de nada. Grazas a todos vós por vir acompañarnos nesta última xornada. Queremos demostrar e incidir en que as persoas que estamos desempregadas non somos parados, estamos activos e activas na denuncia dun sistema desigual e que está baseado no espolio e no negocio duns poucos e no machaque as maiorías sociais como é o sistema capitalista. Para nós, que saímos desde Ferrol, foron 5 días desde que iniciamos a marcha ese jueves pola mañá, foron moitas horas andando, moitos kilómetros percorridos, na que máis unha vez se puso en evidencia que a CIGA é garantía da defesa dos traballadores e traballadoras. ¡Bastos de traballo na nosa terra! ¡Bastos de traballo na nosa terra! Hoxe hai máis de 240.000 parados e paradas na Galiza. O 40% deles non cobra ningún tipo de prestación. Máis de 70.000 familias teñen a todos os seus membros no paro. Son miles de mozos e mozas as que teñen que emigrar do noso país para buscar un emprego. Onde están? Que non se ven os postos de traballo. Onde están? Aquí os que realmente se están a favorecer destas medidas son aqueles que crearon a crisis económica e que pretenden agora, con total e absoluta desfachatez e cara dura, que sexamos a clase traballadora que empaguemos unha crisis que non provocamos. Por tanto, e temos que ter moi presente que é mentira que as medidas que se están adotando, que estas medidas o que pretendan realmente sair da crisis e rematar co desemprego. Non é certo. A reforma laboral, a reforma das pensións, a reforma da negociación colectiva, o recorte do gasto público, todo ese conxunto de medidas, a privatización de empresas públicas, ten unha única finalidade: beneficio ás grandes empresas, generar lucro aos banqueiros e aos especuladores, a conta de empobrecer a maioría social e a conta de debilitarnos a clase traballadora. Como representante da marcha procedente da Coruña, o único que quero dicer é que esta marcha foi un exemplo máis
de como os desempregados e desempregadas non podemos resignarnos a nosa situación, non podemos ficar no conformismo de quedar na casa mentre día a día son recortados os dereitos, os nosos dereitos como desempregados e desempregadas e máis os dereitos da clase traballadora. Temos unhas tasas de desemprego na mocidade galega que alcanzan o 40%, o cal é unha situación moi dramática. Traballo precario, traballo que obriga a emigrar e non queremos, queremos postos de traballo. Somos unha comarca de máis de 20.000 persoas, onde hai máis de 4.000 parados, o 10% deles menores de 25 anos, e que non temos outra saída nin outro futuro que non sexa o monopolio e a dictadura das pizarreiras e dos señores da pizarra. Chámome Ricardo, son da comarca de Pontevedra e dos Salnés, despedido e desempregado do metal. Comparto e apoio esta iniciativa da CIGA que fai que os parados e paradas galegos nos sintamos arroupados na defensa dos nosos dereitos. Formo parte desas 240.000 persoas que nos atopamos en emprego por culpa dunha crise que non nos provocamos e polas políticas que o goberno galego español están a desenvolver. Por que nun momento en que hai estes déficits públicos e que se necesitan recursos para o Estado, por que non se fai e se van buscar os recursos e se toman medidas impositivas con aqueles que si poden pagalo? Por que non se remata cos paraísos fiscais? Por que realmente non se fomentan as empresas públicas nos sectores estratégicos, empezando polo sector financiero? É fundamental unha banca pública que canalice recursos cara as pequenas empresas e cara as familias. Este modelo económico e social, este modelo capitalista, non é garante de dereitos básicos para a maioría da poboación, como é o dereito á vivenda, como é o dereito ao posto de traballo, como é o dereito ao ensino, á saúde, á pensión, á enerxía. Nin é garante tampouco de unha democracia real e plena. Este modelo nunca vai ser garante deso. Polo tanto, temos que convertir a nosa indignación en organización, en movilización, en mudar a correlación de forzas nos parlamentos galego e do Estado a favor da que las forzas políticas que si están do lado da clase traballadora. As solucións a esta crise económica, as solucións ao desemprego non van vir da man nin do presidente do Banco de España, nin do señor Botín, nin do señor Zapatero, nin o señor Rajoy, nin o señor Feijó, nin o señor Rubalcaba. Vai vir da man daqueles que somos os que estamos objetivamente interesados en construir unha sociedade nova, máis xusta e máis democrática, que somos a clase traballadora. Polo tanto, adiante, sigamos a movilizarnos e intentemos mudar estas políticas que son un fraude, un roubo generalizado á clase traballadora. Adiante, a loita continúa. Oh, my God.